Bueno, pues son Pablo, son das escuelas de fútbol base de Pastoriza. Estamos no Instituto Manuel Murguía, facendo aquí unha labor nos colegios social, de educación, transmitir unha serie de proyeccións, pues uns valores aos rapaces dos colegios. Vamos. Estamos proyectando unha película, a película chamase Camino a la Escuela. O esforzo que fan rapaces de outras partes do mundo para, bueno, pues para acudir á escola e bueno, pues cumplir ese soño de formarse. Desde o ano pasado empezamos un proyecto. Ten que haber uns valores a nivel humano entre os rapaces, a nivel educación, formación. Entendemos que pues asentar primeiro esas bases de valores. Non antes do fútbol, pero sí acompañada co fútbol para que a nivel comportamiento pues tamén que sea, bueno, pues o mellor posible para os nenos.